o que fixeron foi recobrar a dignidade nas administracións públicas e particularmente na administración pública máis cercana á ciudadanía como son os concellos, non? E están a facer cousas moi importantes. É certo que o señor Feijóo esas cousas que fixeron de carácter simbólico as mareas non lle gustan, non? Pero primeiro, esas accións simbólicas son moi relevantes nun estado que se proclama, por exemplo, a confesional. Pero en segundo lugar, as mareas están facendo accións tan relevantes como priorizar as necesidades da xente e en segundo lugar, por suposto, rescatar os servicios privatizados eses que tanto defende o señor Alberto Núñez Feijóo. Por tanto, é evidente que cando estamos rescatando ou cando acabamos de aprobar a retirada da taxa de saneamento que vai directamente vencellada a dragados na cidade de Ferrol, o señor Alberto Núñez Feijóo ponse nervioso porque quen defende os intereses das grandes multinacionais en Galicia, particularmente nas empresas de agua, pero noutras, chamase Partido Popular e moi particularmente o señor Alberto Núñez Feijóo. Si este fora un país normal, o que teria acontecido despois desta cuestión concreta de Ferrol respecto de aplicar, publicar, aprobar unha taxa por un servicio inexistente e ademais despois con unha depuradora que non funcionaba, non só exixiría responsabilidades políticas, que iso por suposto, senón que exixiría por parte do Partido Popular unha investigación profunda, porque o que estaban facendo é trasvasar recursos públicos inxentes directamente a dragados, unha empresa que chamase en Ferrol na parte privada en Macesa, pero que en definitiva é dragados. Entón, eu entendo que o señor Alberto Núñez Feijóo está nervioso porque están atacando os seus intereses económicos, que non son os da ciudadanía. Podría asegurar ao señor Alberto Núñez Feijóo que en Ferrol están moi contentos coa alcaldía, sin lugar a dúbida, sobre todo porque está defendendo a decencia e a dignidade. Pero o mesmo digo en Coruña e o mesmo digo na alcaldía que ostenta o señor Martínez Noriega. Respírase moito mellor en Compostela, bastante mellor. E os servicios que están sacando adiante en defensa da ciudadanía, en cuestións sociais e demais, dende logo está claro que van na liña correcta. Por tanto, o señor Feijóo, o que fai é intoxicar, eu creo que é un mal mandatario, non? Porque eu creo que un presidente, se fora inteligente, o que teria que facer é gañarse a colaboración desas alcaldías que representan a milleiros e milleiros de cidadáns e de cidadás. É dicir, ser o presidente dos galegos e das galegas, non os presidentes de pois as cores políticas que el tenta representar. Por tanto, é normal que estén nerviosos. Se ladran, logo cabalgamos. O que pasa é que as responsabilidades son moi tremendas. Poñer os recursos públicos, xa o sabíamos, o teníamos teorizado. O que pasa é que agora o que está pasando é que o estamos vendo, non? Pero mesmo tamén non só as tres alcaldías, é dicir, que están cambiando as políticas municipais, mesmo dentro da oposición, nos lugares nos que estamos, porque as accións, as axendas públicas mudaron, as do señor Feijóo tamén. Por tanto, creo que, e felicito, xa que me dades a oportunidade, dende logo, pois os cambios políticos que houve, sobre todo agradezolle a todas as persoas, non só os alcaldes, ainda que os alcaldes representan pois aos seus cidadáns e as súas cidadás o traballo que están a facer, non? Por suposto que están na liña correcta e nos, dende a Alternativa Galega de Esquerda, desexamos que así continúen.